Pois aquí estamos no Auditorio Municipal de Ourense e hoxe hai un espectáculo de teatro no Auditorio de Ourense. Non o podemos creer. Como había un espectáculo de teatro, había que vir aquí e estamos falando con Esther Carrodeguas, que é a dramaturga creadora deste espectáculo, que se chama Iribarne. De que fala Iribarne? Pois de Manuel Fraga. Pois un pouco un percorrido pola súa biografía política, non biografía de vida, digamos, e en realidade é unha revisitación en forma de comedia crítica, irónica, moi satírica sobre a transición española e sobre a chegada da democracia tamén a Galicia. Casualmente esta maña pasou unha cousa moi curiosa en Madrid. Dúcias de milleiros de militantes socialistas cantaron a Internacional e Quédate de Quevedo así sin solución de continuidade. Se Manuel Fraga vivira, chegaríamos a esta situación tan surrealista que estamos vivindo na política deste país? Non sei, é que Manuel Fraga é un personaxe político moi apegado aos media, non? E, polo tanto, saber, intuir que podería pasar se Fraga estivese vivo con TikTok é un absoluto misterio, non? Ele aproveitaríase completamente de todos estos medios e penso que sería o primeirísimo en utilizalos, pero penso que sería un detractor das fake news como tal, non? Aínda que el podería crealas. Na súa época, como ministro de Información. Efectivamente, porque tamén é un xerador de contidos por veces mentira, non? Pero despois en democracia igual non aplicou tanto isto, senón penso que estaría en contra disto, aínda que o faga. Sí, pois pode ser, non? De repente parece que aquí ninguén fai noticias falsas, ninguén se aproveita da xustiza, ninguén contrata familiares, ninguén. É unha cousa moi tola. Esta temática deste espectáculo é polémica. Vos estreastes o 12 de outubro do ano pasado en Madrid, sin saber como iba a quedar o goberno. Tiñades medo de que se cambiase o goberno, por exemplo, Vox estivese no Ministerio de Cultura, vos suspenderan esa función, porque era unha función coproducida polo Centro Dramático Nacional, polo Teatro Público do Estado. Tivestes medo? Sí. Sí, isto foi unha posibilidade. Mira, nós empezamos a ensaiar xustamente o ano pasado na Mostra Internacional de Teatro de Ribadavia e xusto un dos días, desos 3 días que estivemos ali en residencia, que foron os 3 primeiros días de ensaio, foron as eleccións. Nos entramos nunha obra de teatro que duraba, pois imagínate, 2 horas, pensando que sairía un goberno do PP xunto a Vox e que, polo tanto, nós xamais estrearíamos no Centro Dramático Nacional. Era unha posibilidade moi difícil que esta coproducción tivese lugar, non? Despois, como isto non sucedeu, pensamos que xa non había problema, efectivamente non houve ningún problema e tal, non? Pero sí que houve este medo, porque sí que Vox, nos sitios onde entra, está metendo moita man aos contidos, non? E polo tanto, si pensamos que sería complicado. Había suficientes meses como para que quizáis xa houvese un ministro novo que non aceptase unha peza que fala finalmente dun personaxe público e político que chegou do franquismo e que construiu a dereita española, non? Que deseñou un pouco a dereita española, que é un pouco o percorrido que se explica na peza, non? E polo tanto pensamos que non sería posible estreala ali. Pero o mellor tería sido posible. Nós tiñamos medo, ti preguntaches polo medo, entón aí está, sí. Afortunadamente estamos en Ourense, unha cidade que aposta decididamente pola cultura, ou algo así. Como foi chegar a actuar aquí no Auditorio de Ourense, arriscándose a vir a taquilla un espectáculo, unha montaxe moi grande, aparte de pagar o alugueiro do espazo? Como se toma esta decisión? Como sodes tan optimistas como para vir aquí, aparte coincidindo con Juan Magán, que está noutra punta da cidade, cun día de chuvia, porque si chove porque chove, si fai sol porque fai sol, se sabemos como é o teatro e o público. Como decidistes tomar o risco de vir aquí? Pois asumimos o risco de vir, incluso metendo a data que non estaba prevista. Vimos que non había posibilidade de estar noutro espazo en Ourense polo tamaño do espectáculo, polo tamaño físico da estructura escenográfica. No teatro principal era imposible. Nós aínda éramos un pouco optimistas coa posibilidade de ao mellor facer unha versión redux da peza, pero cando tomamos a decisión de non facer esta versión redux, parecíanos que por Ourense tiña que vir este espectáculo, e a única maneira que tiñamos de poder facelo era arriscar o noso propio capital, non? Nunha peza que, como ben dís, ten uns costes altos. Chegar ao Auditorio de Ourense ten uns costes altos, non só porque hai que alugalo e costa efectivamente máis de 1.000 euros, senón porque temos que poñer o persoal de sala, que para esta peza xustamente son moitas horas, é unha peza moi grande de montaxe, pero parecíanos que como compañía, polo menos nas grandes cidades, unha peza que fala da nosa
nosa identidade, da nosa política, da nosa construcción, da nosa realidade, que era imprescindible estar, non? E como estamos intentando, e chegamos até aquí, e estamos aquí, a mesma loita teño por chegar a Vigo, outra cidade na que non nos están permitindo nin siquiera alugar algún dos espazos que están en alugueiro, e que nos parece que, de novo, unha peza como esta, e que ten o impacto social tamén que está tendo, non? Que está enchendo, que hai moitísima xente interesada en vela, parecenos que cando menos neses espacios onde colle, porque xa o espectáculo é moi grande, non podemos ir a calquera sitio, e sobre todo nas cidades, nas capitais, pensamos que ten que estar. Entonces, pois, foi unha decisión política, non? De temos que estar. Vos sodes unha compañía viguesa, vivides en Vigo a maior parte do elenco, xa se ve que non hai problema solamente en Ourense. Co que está pasando aquí, o mellor se borra o que está pasando en outras partes, pero a programación teatral nas cidades de Galicia, en todas as cidades de Galicia, a verdade é que en xeral está deixando bastante que desexar. Como ves eso? É que a programación teatral nas cidades grandes galegas é un pouco... hai unha resposta un pouco aleatoria dos espazos, non? Por exemplo, Lugo de repente ten agora moitísima programación, Santiago sempre ten o problema do número de espazos, o teatro principal é un local para todo, dende as asociacións culturais ata o teatro afeccionado ten que pasar por ali porque non hai outro espazo municipal como teatro, ten que pasar por ali Cine Europa, ten que pasar por ali o Amal, hai un problema de espazo, literalmente, non? Que se un sitio ten que acoller todo, o que queda de teatro son poucos días, pero o que queda de teatro galego é menos, porque evidentemente unha cidade como Santiago ten que acoller polo menos unha porcentaxe de teatro, é a capital, non? É lóxico que haxa teatro tamén de fora, entonces redúcese moitísimo as compañías que poden pasar por ali. Despois está Vigo, que ata fai pouco tiña unha programación minimamente regular, pero que por unha cuestión meramente técnico-laboral, unha baixa laboral, de repente ten unha contratación totalmente aleatoria, non sabe con quen hai que falar, etc. Non? Entonces hai algo un pouco personalista, depende un pouco das persoas tamén, non? Depende de quen chega. En Lugo houve un cambio cando chegaron outras persoas, pero non hai algo continuado. Entonces eu penso que isto nas cidades grandes, cando menos nas cidades grandes, debería de haber un plan cultural que sexa de longo percorrido e que non dependa de que unha persoa rompa unha perna ou de que unha persoa chegue e non lle guste o teatro e non programe xusto o teatro, non? Penso que cun plan político ou cultural de longo percorrido sería moitísimo máis interesante e todos os públicos poderíamos disfrutar de unha cousa estable que nos acostumbramos, que vamos a ver xa hai outra cousa o próximo día, etc. Non? O tema de Ourense, pois xa vos xa o coñecedes mellor que a mí, non será necesario que o conte. Non, a verdade é que non. Bueno, malia todo, a verdade é que estades tendo unha xira bastante importante. Estades contentos? Esperabades eso? Esperabades máis? Esperabades menos? É difícil esperar ou non o que aconteceu con Iribarne, non? Que é unha peza que está enchendo espazos moi grandes, que digamos só se adoitan encher con propostas dun corte moi comercial, pero de outra maneira no que isto é comercial, porque isto tamén é comercial toda vez que se enche, non? E que a xente compra, non? Pero que son proxectos de xente moi da tele ou proxectos comerciais neste sentido. O teatro habitualmente que non ten caras recoñecidas e aquí non as hai, non hai ese tipo de teatro, non adoita ter este público. Nos sabíamos dende o principio que era un proxecto con moito interese, polos comentarios da xente, todo o mundo quero ver Iribarne, nos anunciamos isto fai moito, pero ver o impacto da peza era imprevisible. Estamos moi contentas, non só porque se enchan os teatros, que eso sempre nos pon contentos, sexa con esta peza ou con calquera, por suposto, os teatreiros estamos felices cando está cheo o teatro, senón tamén coa resposta da xente, non? Con ese público en pé que aprecia o traballo, tanto que aprecian o traballo como a temática, como as reflexións, como agora que nos digno, cando volvedes pola Coruña onte, non? Que estive en Coruña, cando volvedes pola Coruña, que quero levar a miña nai, que quero levar a miña prima, tal, non? Pois ese interese tamén en levar a xente que aínda non a veu e queres ensinarlla, é moi bonito que as pezas xeren iso, non? Estamos moi contentas, a verdade. Para rematar, que tes que entrar a prepararte, que lle roubamos aquí un tempo precioso de preparación previa. Queres salientar algo, queres dicir algo que non che preguntara, ou algo que non che pregunta nunca a prensa para que aprendan pro futuro? No, nada, eu sempre respondo o que me preguntan, e o que non me preguntan, pois non digo, simplemente agradecer moitísimo o equipazo que temos, dende o director Xavier Castiñeira, Berto, que hoxe está aquí tamén de público que nos acompaña, todo o elencazo, non nos vou a nombrar a todos porque son moitos, o equipo técnico, non? Xa que preguntas, porque o equipo técnico fai un esforzo monumental para montar esta peza, é algo moi pouco transitado en Galicia, obras tan grandes, non? 3 horas, 2 días de montaxe, etc. Hai un esforzo por todas as partes para poder estar non só aquí, senón en cada teatro, entonces o meu agradecemento para todo un equipo que se bota a pel en que todo isto poida sair cada vez que actuamos. Pois o meu agradecemento tamén como cidadán ourensán, como compañeiro da profesión, polo risco que tomades a estar aquí. Agardo que sexa un éxito, seguro que sí, e que os bolos sexan incontables e innumerables. Moitas grazas, Esther. Nada, a vos, a ti.